Capítulo 6, que xa non sei hasta onde chegará isto, pero bueno, todo depende de vos e moitas grazas por seguir aí. Así que, bueno, imos aló. Imos empezar con un pouco de manualidades. Porque a verdade é que non nos mandaron moitas cousiñas e ideas de manualidades e, bueno, Inma Arroyo dende Ferrol mándanos unhas manualidades moi chulas que podemos ir facendo cos pequenos. Si queremos las facer non habendo pequenos tamén podedes, Pero bueno, aí vos deixo coa súa montaxe que nos fixo para que poidamos facer cousiñas chulas. Buenos días, familia. Para hacer la siguiente manualidad necesitamos todos estos materiales: 2 platos de plástico o de cartón, Iron Fix o folio de color rosa, unos ojos, rotulador permanente negro, una grapadora, una taladradora, 2 trozos de cordón de más o menos 30 centímetros y, por supuesto, unas tijeras. Doblamos el plato a la mitad y lo cortamos por esta parte de aquí. Pegamos ambas partes por el borde con cinta doble cara o grapadora. En el otro plato marcamos las orejas y las recortamos. Vamos a hacer la nariz. Para ello utilizamos un trocito de folio rosa, lo doblamos a la mitad y marcamos uno de los lados del corazón y por ahí lo cortamos. Para hacer la parte de dentro de las orejas cogemos el trocito de Iron Fix rosa y marcamos el interior de la oreja y las cortamos. Ya por último hacemos 2 agujeros en la parte de arriba de la cara del conejo y ponemos la cuerda. Así quedaría nuestro conejito de primavera. Un saludo, familia. E agora, Dolores mándanos unha mensaxe. Contanos neste vídeo o que moitos e moitas pais e nais pensades e xeralmente non decides. Logo me decides si é verdade ou non. Ola, boas. No meu caso, está sendo unha cuarentena moi tranquila, non teño moito que aportar de manualidades ni grandes historias, pero sí que podo decir que esta cuarentena axudoume a descubrir que hai veces que eu, personalmente, como nai, pois cando estás saturada cuestionaste se fixeches o correcto en ter unha filla, no meu caso. Incluso hai veces que a vida dá golpes por todas partes, te estresas, cuestionas todo, incluso cuestionas se tiveches a criatura coa persoa correcta. No meu caso, quero decir que esta cuarentena axudoume a aclarar moitísimas cousas, a estar moi segura de que fixen o correcto tendo a Necane hai 3 anos, que fixen o correcto tendo a Necane coa persoa que tiven a Necane, que cando acabe todo isto teño que buscar a maneira de pasar máis tempo con esta criatura diabólica, porque está feliz de estar con nos tanto tempo e hai que buscar unha maneira para que isto siga así. Pois nada, un besiño e moito ánimo a todas. E agora quero vos falar eu do meu vecindario, porque tamén no meu vecindario facemos cousas. É certo que dende que vivo neste piso a ventana xa non dá ao balcón da rúa, sino que dá ao balcón do patio interior. Entón, no patio interior estamos pouco a pouco evolucionando eses aplausos das 8. E agora, pois, temos o gran Leo amenizándonos de cando en cando con algunhas versións ao seu estilo e co seu instrumento. Quero que vexades tamén, compartir un pouco do que é a vidilla no meu vecindario. Bueno, Antón estuvemos de cumpleanos, unha veciña estivo de cumpleanos e repartiu bombóns entre todos, lanzando así de ventana en ventana, de balcón en balcón. O sexa que sempre hai algo co que entreterse e estamos coñecendo máis os veciños. De feito, xa non é a primeira vez que acabo hasta as 10 da noite falando con algún deles. O sexa que dentro do que cabe, levámolo bastante ben.
vos falar de Nazaret. Nazaret é a presentadora e directora de Radio Ames. Ela está facendo algo moi parecido ao 40. Fixo un Facebook de Radio Ames onde están dándolle un pouco de vidilla e visibilidade a todos os veciños que tamén queren mandar cousas para pois levar mellor o confinamento. Xa sabedes como vai, non? Igual que 40, pero a nivel local. Bueno, pois vai vos falar un pouquiño do seu proxecto e tamén de paso vai nos falar un pouco de como leva ela. Ola, son Nazaret López, da Radio Municipal de Ames. Que fago eu neste tempo de confinamento? Pois radio na casa, o que nunca pensei que fose facer, porque trasladamos a Radio Municipal de Ames, Ames Radio, a un portal de Facebook que se fai precisamente pois un pouco desde a miña casa e desde a casa de Rosalía e de Nati, que tamén están neste proxecto. E que cousas conleva isto que eu non fixen nunca? Pois, por exemplo, conciliar gastronomía e traballo. Quero dicir, por exemplo, eu teño, hai unha boa parte do meu traballo que é chamar a xente e estou falando con eles o mellor 5 ou 10 minutos. Bueno, pois nese momento, se xa se está chegando a hora do mediodía, eu estou pois falando coas persoas do traballo a través duns cascos e mentres o mellor pois pelo unha pataca ou pois remato de barrer a cociña. Esas cousas de conciliar tarefa doméstica con traballo ou de facer algo que as mulleres facemos ben, que facer máis dunha cousa ao mesmo tempo. Outra cousa, eu teño feito exercizo na casa, ainda que adoito os meus deportes son a natación e camiñar e facer monte. Bueno, pois na casa sí que ás veces é verdad que fago algo de yoga ou algo de pilates, pero nunca fixera algo parecido a marcha nórdica, que neste momento parecía como que necesitaba moverme un pouco máis. E a marcha nórdica dache pois moi aeróbica, moi cardio, entón pois a min beneficiame moito. Que fago? Evidentemente non fago con bastóns, pero sí que percorro eses 25 metros que hai entre o fondo sur do meu salón e o fondo norte da miña habitación, collo 2 pelotas en vez de bastóns e pimbili, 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 unha hora, 9.000 pasos, imos alá, que levedes o mellor posible o confinamento, que vos axude a medrar e a estar mellor por fora e por dentro. Imos aló. E para rematar, de novo, volvemos a pechar o programa con un pouco de música. De novo, outro grupo familiar musical que nos fai chegar o seu tema e a súa versión dun tema que, bueno, está sonando bastante últimamente por aquí. Seguro que agora, cando vos diga o nome do grupo, ides saber que vai soar. Eu non teño máis que despedirme de vos por hoxe, de novo agradecer a vosa presenza, de novo agradecer a vosa colaboración e, por favor, non deixedes de mandar cousas aquí a 40@gmail.com, as redes de Pixelinfoto, sexa Facebook ou Instagram ou Twitter incluso, podedes mandar o que queirades. En caso de ter problemas, mandade unha mensaxiña e intentamos solucionalo. Vale? Vémonos no seguinte programa, depende de vos, e mentres, agora para pechar, deixo-vos con Paula e o dúo dinámico. Cando gañe todas as partidas, cos amigos eu poida xogar. Cando estean abertas as saídas, sairemos todos a berrar. Cando nos vexamos nas verbenas e bailemos ata reventar, esquezamos estes días de pena, non nos cansaremos de dedicar. Resistirei facendo fronte a todo, hei de voltar máis transparente para que me poida ver, para que a vida se revive novamente. Irei máis alto e máis forte, seguirei sempre de pé, resistirei para seguir bebendo. Dame esas vivas refresquiñas, ponme máis licor café, tereis ollos máis fermosos cada día. Resistirei.
resistirei, Carballeira.